do Tribunal Supremo. Máxima sensibilidade e total disposición, señor Fajardo, para efectivamente actuar e facer todo o que este na nosa man para colaborar cos traballadores. O primeiro que lle tenía que decir, e que debería de preguntar seguramente, é que a todo agora os sindicatos ainda non se pusieron en contacto con este goberno. Primeiro dato importante. Tal vez sexa, señor Fajardo, tal vez sexa, porque a empresa lle esteña trasladados aos sindicatos que aínda non ten tomado unha decisión e que mostrou a súa disposición o diálogo e a negociación. Tal vez sexa, señor Fajardo, porque hoxe mesmo, lle informo, celébrase a Asamblea de Traballadores de Traxa de toda España, precisamente para solicitar autorización para negociar o plan de viabilidade. Por lo tanto, pretender chegar aquí e intentar acusar a este goberno de liquidar postos de traballo ou de non defender os intereses dos traballadores, eu creo que é simplemente unha inconcreción máis e un exceso verbal que usted está cometendo nesta Cámara. En calquera caso, o que sí lle digo é que este goberno está a total disposición da empresa dos traballadores para escoitarles e poñernos a súa disposición en todos aqueles mecanismos que temos no goberno de mediación e de arbitraxe laboral. O facemos con todas as empresas e, por suposto, como non o imos a facer con traballadores que están a desenvolver o seu traballo aquí en Galicia. Ven a través da Inspección de Traballo, ven a través do Acordo Galego sobre Solución Extrajudicial de Conflictos, eso é o que nos podemos facer e que o faremos. Porque este goberno, señor Fajardo, sempre respecta a autonomía de negociación, cousa que vostede veo que non o respecta, e, dende logo, nos si o facemos. Aclarado isto, que me parecía importante, eu o único que lle podo decir é que o que vostede está a facer esta tarde ten un nome. Xa lle dixen a señora Dan a semana pasada, oportunismo. Vostedes son os oportunistas. No caso de AGE, ademais, un oportunismo que non busca ningún tipo de solución, porque vostede non busca ningún tipo de solución. Usted ven aquí a falar de que este goberno pretende liquidar empregos en ningún caso. É un oportunismo, señoría, impropio dun Parlamento que vostedes repiten pleno tras pleno, porque vostedes só lle interesa crear confusión, crear inestabilidade e simplemente encontrar un rédito político. Eu creo que utilizar os traballadores para este tipo de estrategias non é propio deste Parlamento.